Ribeira será un dos 3 concellos que se beneficiará desta nova entrega de vicepresidencia da Xunta. Trátase dunha moto acuática con remolque que permitirá aos servizos de emerxencias reforzar o seu equipamento de rescate. Segundo explicou o titular deste departamento, Alfonso Rueda, a medida permite continuar coa folla de ruta iniciada pola Xunta hai uns anos, de cara a mellorar a resposta ante emerxencias en calquera punto da comunidade. Un paso cualitativo importante ahora atender as emerxencias pois con estes vehículos que son moi rápidos, que poden entrar en zonas de moi pouco calado, ademais, onde con a embarcación normal é moito máis difícil e onde se pode ganar ese tempo fundamental que ás veces é o que decide poder salvar unha vida ou poder evitar un daño maior a hora de atender a unha emerxencia. Está o investimento de 100.000 euros, estes 3 vehículos se suman xa a 6 motos acuáticas que se entregaron no seu momento e a moitas embarcacións, zodias de salvamento que vimos entregando durante estes anos. Un socorrista por unha playa dificilmente a pé pois pode superar os 13, 14 ou 15 km por hora, sin embargo, pois con esta lancha, con esta moto de agua, pois seguramente en moi pouco espacio de tempo podíase haber socorrido as desgraciadas vítimas que tuvemos este verano, así que o único que podemos é agradecer á Xunta o esforzo que fixo e creo que falo tamén nos concellos da Guarda e Arteixo ese mismo agradecimento e esperar que lle saquemos bo rendimento e que se teñan que utilizar pois poucas veces. Ademais do de Ribeira, fíxose tamén efectiva a entrega da moto acuática aos concellos de Arteixo e a Garda.